Ribeira segue tamén con preocupación o incremento de casos activos experimentado nos últimos días. Segundo o alcalde Manuel Ruiz, o peche perimetral que afecta a Pobra nestes momentos vai beneficiar os concellos limítrofes, debido á interrelación que manteñen os municipios na comarca. Evidentemente hai preocupación, posto que Barbanza non deixa de ser unha cidade única, e, polo tanto, esos brotes importantes na Pobra que está basicamente comunicada a súa vida diaria co resto da comarca, Boiro e Ribeira, pois sí preocupa, non? A partir de aí, bueno, eu creo que a medida que se tuvo que tomar na Pobra vai beneficiar ao resto dos concellos, pero basicamente é un pouco a responsabilidade personal que decimos sempre. Sabemos que estamos estes días pois aí no fiel da balanza para que se incline hacia un retroceso ou de novo continuar e ir a unha cuarta ola, e polo tanto a ninguén lle debía extrañar ter que tomar a decisión de que durante estas datas pois que teña menos contacto social, menos contacto digamos, en lugares pechados, etcétera, etcétera. O rexedor ribeirense informou que polo de agora o Sergas non ten en mente realizar un novo cribado poboacional no municipio, aínda que de aumentar os casos activos non se descartaría. Na última semana parece que, a salvo dos datos de hoxe, parece que esa cadea de transmisión se está frenando e, polo tanto, é o que decía antes, a mellor forma de frear unha cadena cando un sabe que o virus está circulando no seu concello, pois é intentar non ser contaxiado, é dicir, extremar o que son as medidas en ámbitos pechados. Eu creo que así pois o podemos conseguir e volver a esa normalidade que xa tiñamos fai 10 días, non?